Os motores ruxiron esta fin de semana en Vilagarcía na segunda edición da Ride and Nice. Trátase dunha concentración na que participaron dúcias de vehículos. A súa particularidade é que aquí todos os coches son benvidos, sen importar modelo, cilindrada ou idade. A esencia, explican os organizadores, é servir de punto de encontro pros amantes da automoción. Esta concentración veñen calquer tipo de vehículo, todo o mundo é ben recibido, simplemente tes que ter ganas de acudir e mostrar o teu coche, non nos importa a idade do vehículo, a marca, simplemente é un evento no que queremos xuntar todo o mundo, compartir experiencias. E aínda que todos os coches son ben recibidos, entre os asistentes moitos que buscan ir un paso máis alá. As preparacións ou extras permiten gañar confortabilidade ao volante, pero sobre todo buscan deixar a máis de un coa boca aberta. Neste evento, basicamente, as preparacións son máis estilo calle, non de circuito. Hai coches con preparacións de tubo de escape para mellorar o son, temos outros coches que teñen preparacións de suspensión, llantas, estética. A concentración tivo lugar na zona TIR de Vilagarcía. Dende a organización salientan a idoneidade de organizar este evento na cidade, tanto pola súa posición xeográfica como polo apoio institucional e dos patrocinadores. Pois Vilagarcía é un lugar do que somos a maioría da zona e tamén polas oportunidades que ten, porque estamos cerca de Santiago, cerca de Pontevedra, realmente é un sitio céntrico que nos resulta moi ameno e o Ayuntamiento tamén nos deu moitas facilidades para facer este evento. Logo do éxito deste encontro, dende a organización avanzan que confían en organizar novos eventos como o desta fin de semana. Temos previsto facer máis edicións, dependendo do ben que triunfe esta, pois intentaremos facer máis de unha ao ano. Simplemente en verano conseguimos xuntar a máis xente, e tamén é unha época na que o tempo acompaña máis. Ojalá podamos facer a seguinte o antes posible. A cita deste domingo completouse con sorteos, concursos, premios e animación musical.